En os seguintes minutos falamos de fútbol veterán. Saben que pois a falta de outros partidos xa de competición oficial, os veráns en Culleredo para os amantes do fútbol pois se centran moito nos torneos municipais. Xa temos finalistas para o de Modestos, será para este sábado ás 8:30 en Vilaboa, Olímpico Sporting Burgo. É a edición número 47 do torneo municipal. Leva 20 menos, pero xa son 27 nada menos o torneo de veteráns, que aínda non ten finalistas. Por qué? Porque aínda están en plena competición. Onte había 3 partidos previstos, ao final un deles, entre Portazgo e SPM, se vai celebrar finalmente esta tarde ás 8 no Carrizo, se o tempo acompaña. Pero onte se celebraban 2, un do grupo A, Almeiras 4, Sporting Burgo 0, tiña lugar no campo de Almeiras, nos Loureiros, ás 8:30, e outro, en Tarrío, ás 8:30, enfrontou a 2 equipos da localidade, ao Fontemayor A e ao Fontemayor B. Un duelo entre irmáns, duelo fratricida que pois resultou con resultado final con pois un resultado de 3-1 que pois coloca con moita chance de seguir adiante na competición e a ver pois como resulta ao final quen se mete nesa grande final de vindeiro mércores día 2, polo menos onte se deu un paso importante para o Fontemayor equipo que adestra Jesús Dubra. Suso, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Bueno, onte, un partido extrano, non? Porque, bueno, pues entre os dous equipos do propio clube, duelo entre irmáns, decía eu, non? Sí, a verdade é que sí, que este ano, bueno, como estrenamos, digamos, equipo B, pois, bueno, o sorteo quiso que se dieran as circunstancias de ter que enfrentarnos xa, e, bueno, a verdade é que foi un partido que estuvo divertido e que, bueno, dentro de tal foi que, como ti ben dices, casi entre máis de xente que levamos moitos anos xa conocidos, e a verdade que estuvo bastante divertido e ameno. Bueno, había un pouquiño de tongo, é dicir, os do B iban deixar pasar os do A, ou había rivalidade e os do A iban a ser condescendentes cos do B. A ver, como estaba o tema? No, a verdade é que foi un partido que se competiu, cada un competiu cas súas armas, e a verdade é que non había nada de, digamos, de amaño, todos xogamos con entusiasmo de poder competir e intentar gañar no mellor dentro de deportividade existente, pero, bueno, todo o mundo intentou facer o seu partido e intentar relevarse a vitória. Bueno, foi un partido complicado para que gañarades, digamos, os do A por 3-1, porque, bueno, parece que o resultado é máis cómodo do que pode parecer nun principio, non? Ou non? Non, a verdade é que, bueno, pois non foi tan doado como parece que dicía o marcador, como que nos chegamos a poñer 3-0, pero, bueno, digamos que para tal competiron moi ben, e a verdade é que nos costou gañar o partido, e hai que felicitarlos que despois de ser un equipo, digamos, novo, con xente, bueno, digamos que está para disfrutar, xa entrada en anos e tal, pero a verdade é que competiron moi ben e se pode ver un gran encontro. Evidentemente, este partido pois dá luz, digamos, evidencia unha realidade. O Fontemayor conta agora con dous equipos. Como se presenta a tempada, Suso? Para digamos, eu non sei se dicir o titular e o filial, porque a fin de contas, pois o B ven un poquinho pois xurdindo por esas gañas de facer fútbol que había co equipo de veteráns, o equipo A, non? Sí, a verdade é que sí, é que de xente que, digamos, que xa quizá non se veía con forzas de poder competir xa como estamos este ano, bueno, xa o ano pasado en División de Honor se veían con tal, como queren seguir disfrutando un pouquiño do fútbol, pois decidiuse facer este equipo para que eles podan seguir competindo noutra categoría e se podan divertir, e ao mesmo tempo nos intentamos unha temporada máis. O obxectivo é a permanencia na División de Honor. Supoño que o equipo B, como digo, é intentar divertirse e facelo o mellor posible dentro das súas posibilidades. Suso, agora que acabas de decir, a mí me ven unha pregunta que ás veces fago, non? Aos que os dedicades ao fútbol veterán. E vos que estades na División de Honra, que nos últimos anos pois evidenciou unha competitividade, se divirte un xogador de veteráns cando está na División de Honra, ou esa presión e esa competitividade que hai ás veces fai os partidos menos divertidos que antes?
Pois a verdade, agora que me faz a pregunta, é unha cousa que eu xeo comento con algúns dos meus xogadores e con xente de outros clubs, é que nestes últimos anos a competición de veteráns está tomando uns derroteiros, quizás para o meu entender, demasiada o interés en competir, estáse deixando quizá un poquinho de lado máis o tema de divertimento e de facer deporte, estáse creo que entrando nunhas circunstancias que para o meu entender non auguran nada bo para o fútbol veterano. Claro, porque antes, como decías ti, eu lembro o primeiro partido que pude ver aquí en Culleredo de Veteráns, que era entre o Almeiras e outro equipo, non sei se era o Portadgo, e me divertiron un montón, parecía un all-star daqueles da NBA, non? Dos anos 80, nos que todo o mundo se divertía. Agora, polo menos na división de honra, non sei na primeira, pero sí se nota como máis tensión, como unha competición moito máis seria, e o fútbol veterán está para xa disfrutar do fútbol e non ir a cabrearse o campo, non? Sí, a verdade é que eu penso moi igual que ti, pero como te acabo de decir, o fútbol veterán cada día está máis, hai máis tensión, máis competitividade, podría decir que incluso pois falando de equipos xa que están arriba na clasificación, pois incluso máis competitivo incluso que a competición de modestos hoxe en día. Bueno, pois é unha pena, tamén é bonito que esa competitividade, pero evidentemente unha pena que se perde ese espírito lúdico, non? Que despois de anos de estar en modestos, pois moita xente que quere disfrutar do fútbol, pero xa sen esa presión. Bueno, en todo caso, como se presenta o trofeo municipal agora que, bueno, con estes puntos que conseguía onte Fontemaior, que posibilidades ten o equipo e como ves o trofeo en xeral, quen poden ser os favoritos para a semana que ven, para meterse na final? Bueno, en principio as nosas posibilidades son remotas porque, bueno, perdemos o primeiro partido contra o Olímpico A, todo indica que eles teñen un partido, bueno, igual con nos de ayer, pendiente co seu Olímpico B, co seu, digamos, o seu filial, e todo apunta que os finalistas van a ser eles, para min o gran favorito ao título. Ten un plantel amplio, este ano máis amplio que en tempadas anteriores e con moitísima calidade. Penso que sería unha sorpresa enorme que o Olímpico ano fora o campeón do trofeo este ano. E o outro finalista, xa que, bueno, en principio para ti, se non pasa nada raro, sería o Olímpico A, cal podría ser o que lle discutira ese trono? Pois non sei se SPM podría estar en condición de disponible, pero moi improbable que nadie, ningún equipo do Concello ahora mismo este en condicións de discutir o título ao Olímpico A. Como che digo, nos que nestes 2 últimos anos fomos quen de gañarlles un ano na final, outro ano eliminalos no torneo de grupos, pero, bueno, este ano penso que máis que nunca son favoritos para min ao torneo municipal e a todos os títulos que se xogan este ano no fútbol veterano. Contando que xa son os actuales campeóns gallegos, que eso tamén hai que recordalo. Sí, evidentemente teñen un potencial moi grande. E como se presenta a tempada xa regular, a tempada oficial para o vosso equipo? Que perspectivas tendes? Pois, como che digo, pois estamos intentando adaptar xente que chegou nova, que podemos facer fichaxes novos, algunha que outra baixa, pero, bueno, está xente que se está adaptando, bueno, afrontámosla con moita ilusión e con muchísima esperanza de poder un ano máis manternos na categoría e, bueno, como che digo, intentar competir o mellor posible, divertirse e, sobre todo, que é o máis importante. Pois eso é o que nos esperamos, que haxe esa diversión, que se recupere ese espírito máis lúdico no fútbol veterán, sin disminuir a competitividade, porque non, pero evidentemente pois a filosofía debe ser esa, e nós que estamos moi pendentes de como transcurre este torneo municipal de veteráns, que, igual que o de modestos, pois a verdade é que ten moitísima emoción e que coñecerá os seus finalistas este venres logo do derradeiro partido que se vai celebrar na fase de grupos. Suso Dubra, moita sorte para o torneo e para a tempada. Grazas por estar hoxe en Radio Culleredo. Moitas gracias a vos. Un saúdo.